Eu por min digo xa verdad, quedaba como estou. Pero é que Moncho non para de animarme co dos implantes, co dos implantes. Di que dentro de nada as que teño van a empezar a caer. É que de seguido vou parecer unha vella das de antes. Sí, sí. Oiche, xa unha pregunta. Ti crees que se notará moito que son falsas? En serio? Mellor cas de verdade. Pois sabes que che digo, convenciches, menena. Sí, vou buscar unha clínica portuguesa para poñer os implantes. Pero ti estás seguro, Lin? Como cho conto, buscas. Elvira vai poñer unhas tetas novas. Pero se Elvira xa ten unha dianteira de champion. Bueno, pois coñecese que a Moncho non lle chega e quere reforzos. Me difano por Moncho. É o que quere que poña implantes mamarios, porque por ela quedaba como está. Mi madriña, que vicio ten o tipo, eh? O ruxe-ruxe propagouse por todo o lameiro en cuestión de minutos. Un viral que lle chaman agora. Pero bueno, eu ainda tardei en enterarme un pouco porque tiña a cabeza noutro asunto. Andaba matinando como pedirlle a don Anselmo un adianto para pagar o arranxo da boca de Elvira. Dígolle unha cousa, don Anselmo. Para min, o arranxo da miña muller non é un simple capricho estético, eh? Non. Para min é un tema prioritario e de urxencia absoluta, carallo. E dígolle máis, se hai que pagar, pagas o que faja falta. Non tens que convencerme, Moncho, estamos enteiramente de acordo. Eu son da opinión de que todas as mulleres, en excepción, deberían levar implantes. Todas, non sei, pelo menos as que eu precisen, non? Todas, Moncho, todas. Neste asunto nunca se peca por exceso. E digo máis, este tipo de operacións tiñan que estar pagadas pola sanidade pública. Sí, señor, sí, señor. Os implantes tiñan que ser gratuitos para todos os homes e mulleres deste país. Non, Moncho, para os homes, non. A ver, o pajarito que non estea conforme co corpo que lle tocou en suerte, que o pague él. Se quere cambiar, que pague él. Dos meus impostos, non. Ollo, vicios contra a natura, os mínimos. En fin. A ver, pirata, vene, non te cortes. Dime, canto precisas? E non te apures, non teñas vergonza que, cando é por unha causa xusta, son generoso. Naquel momento debín decatarme de que don Anselmo é máis seu. Non estábamos falando do mesmo tipo de implantes. Pero cando recibes un cheque de 4 cifras, non é o momento de pensar en malentendidos. Sabes todo, cariño. Carné, cartos, muda. Levo todo. Mira, deixo-vos na nevera uns táperes con comida para que non vos falte de nada. E ti pórtate ben, meu rixo. Sí, mamá, pero mira, sabes perfectamente que non tes por que facelo si queres, eh? Agora sí, fillo, que xa teño a reserva e o billete todo. Pois pues apura que ainda vas perder o tren. Sí, ainda si veña, eh? Portávemos ben, eh? Ai, que dades. E ti é gilipollas ou que? Co traballo que me costou a min convencela para que polla os implantes e ti veña a decirle que non o ten que facer se non quere. Mira unha cousa. Mamá, non ten por que sacrificarse para que ti satisfagas as túas fantasías eróticas. Ai, sacrificarse. E ti quen pensas que vai pagar o amaño? Eu. E aparte un pastizal, unha fortuna. Aparte, que dís de fantasías eróticas a sexual? Que dís? Ti, non me veñas con que quiriñía. Ti ben sabes do que se falo. Degenerado. Estás enfermo. A reacción de Kevin tamén era un indicio de que nesta comedia había algo que non encaixaba. Pero como a cabeza de Kevin traballa noutra órbita, lle dei máis importancia e fun de cabezas á de Puskas mandarlle unha. Ai, que rico está Puskas. Quen diría que non é francés? No, tramo de Andorra. Aí o ben. Home! Caramba! O home máis afortunado de Andorra. Non se paga lo parro. Quen vai ser, Moncho? Quen vai ser? Xa me tarda en ver como quedou Elvira, eh? Cuidado, que se o resultado paga pena, vou insistir a Vanessa para que se faga unha raña. Insisto que queiras, eh? Pero tamén xo digo, ida forrando porque metín 3.000 euros nos 4 implantes que lle puxeron. Como 4, Moncho? 4? 2 de cada lado. Como ten que ser xa metidos en gastos, pois dixe, veía, 4 dunha vez, e punto. Elvira prestouse iso. Ao principio estaba algo reacia, que iras que non, pois iso mete medo, pero dixen yo, ou polos 4, ou senón vas ver a papá cabreado. Se todo...